Eu tiña unha dúbida matemática que non sabía quen preguntarlle. O mellor vos sabedes a resposta. A cousa é que as miñas nenas non lle ensinan a regra de 3, que era o que utilizábamos nos meus tempos para resolver proporcións. Entón a miña pregunta é: por que non se ensina agora e como se fai pola nova? Eu cuidaba que as matemáticas eran inmutables. O mellor é o xeito de ensinalas. Bueno, vos diredes. O certo é que na pregunta está a resposta. As matemáticas posiblemente sexan inmutables, ou quizáis non. Ese é un debate filosófica moi interesante. Do que estou convencido é de que a forma de ensinalas non é inmutable para nada. Cada un de nós ten a súa forma de facer as cousas. Mesmo un de nós en días distintos fai as cousas de maneira distintas e ao longo da vida nin che conto. Eu creo que o principal problema é pensar que o máis importante son os algoritmos, que, sen dúbida, teñen a súa importancia, como xa se viu noutro vídeo, pero non é o máis importante. Iso fan o mellor os ordenadores, sen dúbida. O interesante é entender as cousas, comprender cal é o problema, cal é o fondo da cuestión, saber en cada momento que estamos facendo. Canto mellor o comprendamos, máis fácil é que intentemos buscar situacións semellantes ou afrontar novas situacións. No que na educación se refire, hai movementos como a OA ou asociacións como a propia Agapema, na que sempre se está buscando formas de chegar aos alumnos, porque ao final o importante e o que realmente é diferente é a forma en que cada un de nós entende as matemáticas e as aprende. Entón, o central na educación son os rapaces e rapazas que temos na aula, e como cada un deles é diferente, pois hai que buscar maneiras diferentes de tentar chegar a eles. E do que seguro é que manipulando e indo á amiga se pode comprender mellor como funcionan as cousas. E logo habrá que aprender algoritmos, non queda máis remedio. Pero non creo que deba ser o central da educación, da ensinanza das matemáticas. Esa é a miña visión, hai moitas máis. Espero que che servira. Ola, non sei como lle explicarán no cole a túa filla, pero vouche contar a miña forma favorita de explicalo de xeito que se entenda. Se temos magnitudes directamente proporcionais, como por exemplo 3 kg de mazás custan 5,40 euros, canto custan 7 kg, pois o primeiro paso sería averiguar canto custa 1 kg de mazás, simplemente dividindo 5,40 entre 3 e danos que 1 kg de mazás custa 1,80 euros. Agora, averiguar canto custan 7 é simplemente facer unha multiplicación. O que custa 1 kilo por 7 xa nos dá os 12,60 euros dos 7 kilos. Pero que ademais, desta maneira, se en vez de querer 7 kilos queremos averiguar canto custan 5, por exemplo, pois non temos máis que multiplicar por 5. E o que di por 5 di 7,5 kilos ou calquera outra cantidade. E ademais sabemos o que significa cada cousa en cada momento. No caso das magnitudes inversamente proporcionais, como unha billa cun caudal de 3 litros minuto tarda 20 minutos en encher un depósito, canto tardará unha billa que teña un caudal de 5 litros por minuto, evidentemente menos porque bota máis auga. Aquí a primeira operación que faríamos sería 3 litros por minuto por 20 minutos danos 60 litros, que é a capacidade do depósito. Pero podémoslo pensar de máis maneiras, según co que estemos traballando. Por exemplo, 60 litros por minuto sería o caudal dunha billa que tardaría un minuto en encher o depósito. Ou, se queremos que unha billa que só bota 1 litro por minuto, pois tardaría 60 minutos. En calquera caso, se agora queremos saber canto tarda a segunda billa, pois só temos os 60 litros, entre 5 litros por minuto, pois tardaría simplemente 12 minutos. E igual que no caso anterior, poderíamoslo facer para outras unidades, unha billa que botara 4 litros por minuto, por exemplo, pois tardaría 15 minutos. Cunha simple operación teríamos todos os casos.